Atopámonos no miradoiro sobre o xacemento arqueolóxico da vila romana de Toralla, na parroquia viguesa de Coruxo, tamén chamada Vila da Finca Mirambel ou Finca Mirambel, polo nome dos antigos propietarios desta parcela, que ademais foron os primeiros en dar novas acerca de que na súa propiedade aparecían restos arqueolóxicos que nos anos 90 foron totalmente escavados, deixándonos ver que era exactamente o que había aquí e descubrindo esta auténtica maravilla da arqueoloxía que temos na nosa cidade. Antes de comezar o noso percorrido polo xacemento e coñecer algo máis acerca dos propietarios desta gran casa romana, imos a explicar que é unha vila, que era unha vila romana. Por qué? Pois porque sabemos que é un termo que pode levar a confusión. Actualmente, cando falamos dunha vila, pois facemos referencia a un núcleo de poboación máis ou menos extenso, mas na época romana as vilas eran residencias rurais ou no ámbito rural de familias poderosas, de familias principais dentro dun territorio. De tal xeito que isto que temos aquí detrás é a casa particular no ámbito rural dunha familia galaico-romana principal neste territorio, unha familia que debía gozar dun estatus social elevado na súa época. Con respecto á cronoloxía, debemos decir que as vilas romanas no Imperio Romano, no mundo romano, existen dende sempre, sobre todo na cunca mediterránea e tamén nas mesetas da Península Ibérica. Mais neste sector noroccidental no que nos atopamos, este fenómeno, o fenómeno das vilae comunidades residenciais de familias importantes, cobra certa importancia a partires de mediados do século III despois de Cristo. En concreto, a cronoloxía deste xacemento arqueolóxico dada polos materiais e artefactos que se atoparon nas sucesivas intervencións arqueolóxicas que se fixeron aquí, nos sitúan aproximadamente neses finais do século III despois de Cristo e unha ocupación continua durante todo o século IV despois de Cristo. Estamos, polo tanto, nos momentos finais do Imperio Romano, a lo menos na súa marxe ou no sector ou na metade occidental do mesmo. Estas vilae non eran só complexos residenciais, complexos domésticos ou lugares de habitación, senón que tiñan tamén unha parte moi importante que era a parte productiva, a base económica da familia que habitaba estes lugares. No caso da vila romana de Toralla, estamos ante o que chamamos unha vila a mare, unha vila enfocada ao mar, moi preto do mar e que probablemente a súa produción, a súa actividade económica estivera centrada en actividades relacionadas cos recursos mariños. Como todas as vilas romanas, a vila romana de Toralla ten dúas partes diferenciadas. Unha parte urbana ou doméstica, que é esta que vemos aquí, e que sería o ámbito doméstico da casa, pero logo ten tamén unha parte rústica ou frumentaria, que sería a parte productiva, onde estaba o negocio que explotaban os habitantes desta parte urbana, a familia que ocupaba esta parte urbana. No caso da vila romana de Toralla, todo parece indicar que está relacionada cunha salina que apareceu no sector norte da excavación e que pronto veremos en sucesivos vídeos. Esa salina sabemos que ocuparía unha boa parte do que hoxe é a praia do Bao e seguramente xa existía antes da chegada da instalación desta familia neste solar. Pero é moi probable tamén que esta familia se ocupase da súa xestión a partir de instalar aquí esta gran casa. Con respecto á paisaxe que tiñamos aquí, pois era un pouquiño distinta a que temos hoxe en día. Temos que pensar que non habería estas árbores que foron plantadas pola familia Mirambel para asentar o terreo e poder facer un xardín, senón que o que teríamos aquí e sobre o que estaría asentada esta gran casa romana sería nunha parte unha duna fosilizada da parte alta do Real do Bao e logo outra parte de rocha que se corresponde co cabo rochoso que se prolonga cara ao mar, de tal xeito que a paisaxe sería algo distinta. A illa de Toralla seguramente estaba unida á praia de Obao por unha lingua de area que permitía chegar camiñando alo menos coa baixa mar e ademais temos que pensar que ocuparía unha ubicación dominante sobre os fondeadeiros tanto de Canido como do Bao. Polo tanto, un lugar fantástico para instalar unha propiedade destas características, inda que, como veremos, tamén un lugar moi exposto aos ventos e moi exposto á evolución propia da duna, que seguramente foi un auténtico quebradeiro de cabeza para a familia que ocupou esta vila romana de Toralla que imos visitar.